Pois aquí, bueno, parece que é doado, pero ainda hai chollo, De madeira non temos moito, non temos moito. Bueno, a ver, Da casa, porque facer o hórreo, nada máis facer o hórreo, leva todos os días, É que o río ten as bases, non máis. Cuidado, é que non é facer un hórreo entero, non é que teñamos que amañar ou alguna cousa. Sí, e despois a fachada do lado da loxa, viches como estaba tamén, para deixala un pouco decente. Non che sei, A señora o ten moi claro, pero eu... Pero, bueno, primeiro que teño que mirar é o camiño, porque xa ves este como está. Pois sí, a verdade é que sí. Despois, cando marchábamos, dixenlle a Carlos que lle fóramos botar unha ollada ao camiño, porque é bastante estreito. E ainda por riba hai un montón de árboles á beira da carretera, e a altura tamén imos un pouco limitados. Eu vira un par de polas ali que... Si, ali xa hai unha que está colgando para baixo, esa xa hai que sacala, senón xa non pasa. Aquí, mira, Bueno, aí se arrima a este lado, os cadra pasa. E, bueno, en principio pensamos que pasa, non sendo lidiante que había unha pola que estaba media rota e xa estaba colgando. E polo resto, en principio, penso que debería pasar. Pois aquí, o cruce, eu penso que o dá. Sí, aquí ven, abre, o que pasa que o problema vai ser aquí. E despois para arriba non ten problema. O problema é aí neses árboles de aí. sí, a maciñeira. Penso que aquí polo resto non ten problema. Bueno, pois en principio está todo visto, non? Vale, pois nada, imos palo. Que logo? Xa estás aí arriba? Pois non baixes que temos que ir buscarte, que para chegar aquí xa che digo eu que non pasas, entonces é mellor que vayamos hasta aí e non sei, vou con estes e amañamos. Tú espéranos aí, non baixes. Pero para que colleis estas obras? Se non pasan os camións, sempre estamos coa mesma tontería. Perdemos todo o día do lunes. Se non hai outras obras, habrá que coller as que hai. É moito. Viñeron ver Carles máis Adrián a obra e colleron igual. Hai que seguir os criterios de Rosa, xa sabes que Rosa non quere rechazar nada. Claro, seguindo os criterios de Rosa xa era mellor un vir. Colleron unha obra por onde non se pode entrar cos camións. Home, creo que por aquí ben pasaba o camión. Pasa de sobra. Sí, o problema é para virar en baixo. Se é por litro xa non collemos esta obra nin ningunha, porque a maquinaria non entra prácticamente en ningunha obra. Aí está o camión. Está esperando aí. O camión tamén xa quedou lonxe de carallo. Menos mal que xa estaba ali cerca dunha pista que foreu antes para mirar se collía e xa viñemos por ela. Vamos ter que ir por esta, creo que é a mellor. Porque por elo tes un cruza escuadro e non sei se darás virar. Pues vamos por aí logo, a ver se entramos. O Adrián mandou vir ao camiñeiro por unha corredoira e xa estaba cansado antes de chegar. Para iso era o mellor que foran eles primeiro e nós detrás. Vai flipar para pasar por aquí. E despois a ver se pode salir xa pola outra. Porque así xa non tes que dar a volta, senón para dar a volta. Ales alitos iban diante na furgoneta e eu xa fun detrás co camionero. Xa vai estar enfadado todo o día, porque, bueno, estes os transportistas como os metes así por regatos tal... As queixas a Rosa. Claro, xa me dixo o camionero que a ver que pasaba, que eses dous iban a 20 por hora. Xa dixo se non tiña mal marcha. Están robando máis tempo o camiño este que a desde Arteixo a Ortigueira. Sí. Cando colla a obra rosa, pois mira, temos que vir a joderse e fodela, pero que acollan eles, sabendo os problemas que hai sempre con todos os camións. Eles non o vían ben, teña medo polo camión por se non entraba, pero eu víao ben. Para vir a litros, metelle a segunda. E ainda a queimar un brago. Vai na primeira e ainda vai picándolle un brago. Xa se ve a casa desde aquí. O caso é ahora a ver se... Que den a volta. A ver. Para dar a volta aí, xa verás como nos vai poñer. Ainda menos mal que non veo ninguén de fronte, senón a ver onde damos a volta. A ti que, ó? Levou-nos máis tempo desde a carretera aquí que vir desde Arteixo ao Eu camionero. estaba me preocupando polo camionero, joder, que non fora pasar de algo. A pouco máis xa che empuxa. E logo para que trouxeche a levadora, porque aquí tampouco hai moita altura e podía entrar un camión máis pequeno, xa... Logo queres pintar a casa colgado. E ainda me di que para que traio a elevadora. Pois cando toque pintar, a ver como... Quería ver eu, a ver como pintaba. Non sei, pero era para traer un camión máis pequeno. Xa, pero se fai falta. Se pillas estas obras que non hai adesos, pois tendrás que Como non hai vir noutras coutas. Non chegou aquí o camión, logo? Podendo vir nunha furgoneta formigoneira máis os andamios, e así non ter que ter este pedazo de trailer. A Litos non lle falta razón. Cun transporte máis pequeno, a odisea acontecida na corredoira faríase máis tolerável e a descarga tamén. O camión é moi estreito e o camión non podía sacar a grúa. Daquela tocou cargar a man o que podemos. Porén, sen moitas máis dificultades que as habituais, a maquinaria pesada foi aterrando en Senra.
O camión dos contedores veu ben, pero bueno, tiven que darlle eu as miñas boas indicacións para que pousara ben o contedor. Se vai a factura. Bueno, xa lle preguntarás a Rosa.